A senadora do BNG, Carme da Silva, presentou algunhas das iniciativas rexistradas na Cámara Alta, solicitando actuacións específicas que contribúan a favorecer o desenvolvemento social e económico de Ourense, así como o impulso das infraestructuras estratégicas para o futuro. Nese sentido, a nacionalista fixo referencia a 3 proxectos: a variante exterior, a estación de mercadorías e a Edar de San Cibrao, que repercute directamente no saneamento do río Barbaña. Pensamos que é fundamental que estas infraestructuras se executen correctamente e que tanto a Edar como a estación de mercadorías se lle dé un impulso. Que a Edar, despois de tantos anos de espera que finalmente sale a día e na que hai que introducir melloras tanto polos ruidos como polos olores no proxecto, o Ministerio ten que coller o compromiso de licitala neste ano 2024. Non pode seguir agardando, porque mentras agarda sigue contaminándose o río Barbaña. Se vedes a declaración de impacto ambiental, hai unha cousa que é chamativa e tremendamente triste, que di que non hai risco para a fauna no río porque o nivel de deterioro hídrico é de tal calibre que xa non hai fauna.